un can, un lagarto ou unha quenlla. Todos son animais, pero pouco teñen que ver entre sí. En cambio, un pastor alemán e un labrador, aínda sendo diferentes, son recoñecibles como parte dunha mesma familia porque comparten un ADN común. Ambos son cans. Pois no deporte pasa exactamente o mesmo. A competición e o esforzo son comuns a todos os deportes, pero a escalada e o fútbol son especies totalmente distintas. Sen embargo, o fútbol, o baloncesto ou o balonmán teñen un ADN moi semellante. Son a gran familia dos deportes colectivos, como os cans. Ben, e se che digo que, se aprendes a descifrar esa esencia común, poderás xogar con éxito a calquera deporte de equipo. Da igual que sexa un que xa coñezas ou un que aínda estea por inventar. Se entendes a súa esencia, o teu cerebro saberá como actuar sempre. Damos xa benvida a este reto no que te converterás en experto ou experta en xenética deportiva. Prepárate para desbloquear o segredo que se agocha detrás de cada xogada e de cada deporte de equipo. É o momento de coñecer o ADN dos deportes colectivos.